O ego masculino é como moi expansivo e eles alimentano desde o control. E o noso ego, isto é unha opinión miña, é o que nos coloca na espera, que se alimenta de ser elexidas. O ego deles aliméntase de ter opcións e o noso de ser elexidas. E hai como un catálogo, o noso ego diríanos: tes que estar no catálogo, que saiban que estás dispoñible, e a ver, cada vez que te elixen, cada vez que te validan, ti medras, non? E o ego, cando non... A ver, o ego está ben, pero cando o manexas mal, vai en contra da autoestima, vai en contra do teu amor propio. E eu pensei moito nisto, porque eu tamén estiven aí. Eu tamén quería estar no catálogo daquela. E o catálogo é como unha cousa que ti apúntaste ou desapúntaste. Eu comprendín que eu, por exemplo, eu entrei nese catálogo, sí? E daquela és unha máis. Unha máis que frecuenta espazos e ambientes onde lle gusta aos paisanos. Pero dei-me conta que se te borras do catálogo, ti gustas igual. É só que eles non poden escollerte desde o nesta no cabo da cesta, sí? Díxome Dios que estaba nesta. Veña, agora esta, e agora a outra. E eu, que me saín dai, vino, e é así. Isto é así. Hai espazos e ambientes onde todas e todos tiveron así cousas. Isto eu comprendí. Daquela, para ti saírte dai, tes que facer esa renuncia á pertenza. Sí? Sería unha especie de desapego, que agora falase moito do desapego, de sempre dunha forma superficial, non? Un desapego real, que te convirte nunha muller non inaccesible, pero case inalcanzable. Porque non é elexible desde as dinámicas habituais. Esta idea de ser un luxo. E non é unha cuestión de soberbia emocional. Non o é. É unha cuestión de comprender que a sociedade é patriarcal, que o mercado dos afectos é misóxino. A ti non te están vendo como a un ser humano, senón como a un obxecto que van querer usar. É así, é moi feo dicilo, pero é certo. Sí? E daquela ti tes que borrarte dai. Tes que sair dai. Isto compréndelo moi ben cando te das conta de que ti estiveches aí no catálogo e ninguén te elexiu, nin te descartou explícitamente dunha forma clara. Sí? É moi real. Hai tipos, as tipas tamén, pero desde outro punto, que teñen, pois, o que eu chamo a chorba axenda. Teñen unha axenda onde hai unhas cuantas mulleres que cando eles queren volver sempre están dispoñibles de algún xeito. Para un uso máis físico, sexual, vamos a andar con tonterías, ou para un uso emocional, para esa validación emocional. Poden volver como a pavos reais, a conquistar, ou poden volver como a mexericas, victimizándose de que todo lles vai mal na vida e ti sostelos emocionalmente. Como a mulleres, debemos analizar moi ben os ambientes e espazos que frecuentamos e como neles interactuamos cos homens. E esa idea de ser inaccesible como
non como a unha persoa a que ti non podes acceder, mais hai uns límites. Eu son accesible para falar e para todo, por iso digo eu, non é unha cuestión de soberbia emocional nin de orgullo, é unha cuestión de amor propio, sí, e de coñecemento da realidade social e de coñecemento do xénero e de como ti, sendo muller, estás na sociedade sempre en desvantaxe. Daquela, se eles están aquí e ti aquí, ti, para aproximarte a eles, necesitas de todo menos deles. E si, é habitar o teu universo, priorizarte, non pode depender da opinión deles, e moito menos da súa validación. É iso. E aí, home, poderíanse dicir moitas cousas que a min pareceme unha patrañada que podes chegar a ser unha persoa, unha muller que eles idealizan como, pero é que a ti isto dache igual. O que eles idealicen está na súa cabeza. A ti isto dache igual. A ti impórtache quen ti és. Quen ti és como a persoa, pero é que ademais és muller. E tes que ter isto en conta para non entrar no catálogo. Que saiban, con certeza, que non creo que eles saiban verbalizalo, non? Pero que sintan que ti non és elexible. Isto síntese. E ser ou non ser elexible é unha actitude túa. E eu digo por experiencia, porque eu anotei o catálogo e despois fun e digo, mira, borrádeme daí. E é máis fácil anotarse que borrarse. Borrarse é difícil. E por iso require de romper vínculos con todos aqueles homes que un día ti tamén mandaches ese sinal de que eras elexible e todo. E recomezar a relacionarte con homes desde outro punto, desde o teu propio universo, sen precisalos. O meu ego, que eu teño, non pode estar por riba da miña autoestima e amor propio. Logo, o meu ego non vai enfrontar só deles. Domealo, que non anulalo, porque é imposible, non? Domealo. Non alimentalo en exceso. Daquela, cortar iso, é dicir, pois mira, que si son alucinante, que si te... Que logo, ao final, os tipos sempre che din cousas que non che din nada. És alucinante, bueno. Calquera cousa pode significar iso. E ir ao teu diálogo interno e dicirte ti a ti mesma esas cousas, non? E, efectivamente, é alucinante, mas ti tes cousas que el non sabe apreciar, non? Porque se as soupese apreciar, podería nomealas, con certeza, sí? Daquela, cando ti manexas isto ben, eles saben que non és elexible polo método ao que están afeitos. E isto é unha criba. Isto é unha criba, porque non... É unha especie de muro, e nin sequera é un muro real. É como un pequeno cerquiño que só poden traspasar as persoas que teñen os códigos, os homes que teñan eses códigos, que van máis aló do uso e disfrute que eles fan de nós. E eu isto sí que o entendí. E isto podémolo facer. Podémolo facer.